Moi ben, son xa o Berlai. Berlai é o nome da casa dali da familia en Guntín. E vou vos cantar unhas cancións que teñen que ver con experiencias arredor da lingua. A primeira é que falar galego ás veces é un deporte de risco. E pasoume que eu fai uns anos paseando por Santiago, vi unha tenda rotulada en galego e non me esperaba tal cousa e ali fun a devolverlle comprando algo pois ese cariño, non coa lingua. E foi a primeira vez que entrei en Zaraome. Pasounos a moitas, non? E ali xurvos que eu iba ben, con bondade, non estaba eu con ninguna suspicacia, pero non entendía moi ben, porque eu non son experto en moda, e non entendía como me tiña que vestir con aqueles produtos que ali vendían. Unhas mantas, uns lenzois, uns coxins, uns garfos, de verdade, e fun preguntarlle a quen ali traballaba, de verdade, co corazón na mao, e logo a roupa de home. E respondeu-me cun sorriso que me podía responder de outra maneira, e daí ven o tema do risco, do deporte de risco, non? E respondeu-me, ese é sen Zara Caballero. Era forzada o sorriso. Vale, a cousa é que dali deime conta de que efectivamente non se refería a home. E tempo despois, pouco despois, lin nun libro de Emma Pedreira, de bibliópatas e fobólogos, un pequeno texto que decía así: querido Amancio, aquí na nosa terra, aquí un home é un home e aquí unha casa é un niño. E así nace esta canción que se chama Un home é un home, claro. Amancio Ortega, e aquí na nosa terra, e aquí un home, e aquí unha casa, un niño. Querido Amancio, que non ten xeito, e aquí un home, e aquí un jato e un micho. E unha muller non é un futbolista alemán. E home, this is my home, this is my home, Yankees go home, this is my home, this is my home. Spanish go, yomé, yomé, lo que faz, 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 yomé, yomé, lo que faz. Querido Indiquetex, vistes como un romano a túnica que leva son cortinas para o baño, Indiquetex. E a túa saia ven sendo un mantel a rayas e ese cobertor de flores convertido nunha capa. Cunha toalla elaboras a mochila e parten os vos calzos ata os trapos da cociña. E home, que faz? Indiquetex. Yome, this is my home, this is my home, Yankees go home, this is my home. This is my home, Yankees go, yomé, yomé, lo que faz, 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 yomé, yomé, lo que faz. Ay, Amancio, de corazón che digo, realmente era necesario, no teu imperio só importa o diñeiro meu. E escoita, se un home, un home, unha muller é forza, non queiras facer delas calquera cousa. Unha tenda de fútbol ten un pouco de ansia, que cosen para ti por 4 cans en Asia. Ianche facer unha pelino prime, pagábamola a nós porque és moi guai. Pero como ia sair, abusando a xente meu, pero como ia sair, ergue ben a fronte meu. Has estar orgulloso, Amancio, si, escoita, si, escoita. Ortega, ninguén nos ten en conta, tamén foi a túa idea de chamar John Carrocona. Querido Amancio, pole seguinte paso e unha marca nova para Xosé Zaramango. Querido Amancio, e era necesario, aquí un home, aquí un jato e un micho. Ai, home, que faz? Indiquetex. Yome, this is my home, this is my home, Yankees go home, this is my home. My home, Spanish go, yomé, yomé, lo que faz, yomé, yomé, lo que faz, yomé, yomé, lo que faz, ay, yomé, yomé, lo que faz, yomé, yomé, lo que faz, yomé, yomé, lo que faz.
O seguinte tema que vou tocar nace de outra experiencia. Eu, cando era pequeno, alo por Santiago, acórdome que, bueno, daquela parecíanme moi maiores, ahora sei que eran xente nova. E collíanme así da bochecha e decíanme, mira que niño tan riquiño habla el gallego. E agora vexo xente tamén nova, falando en galego, que di cousas como, ese chico tan majo xa ven nun rato. Eu imagino-me alguén, un majo tipo Harry Potter, que vai montado nun rato. O Harry Potter vai nunha vasoira, pero é majo, pode ir onde queira. Entón, en lugar de dicir frases como ese rapaz tan riquiño xa logo ven, ou así, non? E entón, fora das estadísticas, eu doume conta pois da calidade, non? O sea, a mí importa-me moitas veces máis o tema tamén cualitativo, non? E entón, eu penso que, claro, se vemos todo eso, o futuro do galego parece que está difícil, está negro, está a cousa fastidiada, pero realmente hai que ter esperanza, se morremos, morremos bailando e ríndonos. E entón, eu fai tempo vin nun programa da tele, que era o Gran Irmão, había unha rapaza que contaba que había un rapaz moi guapo nunha discoteca, e que cando foi falar con ele e tal, presentáronllo, hablaba en gallego, e ela deulle un baixón. Pero eu penso que cando a mocidade consigamos que ligue, namore en galego, entón é un momento no que o galego estará no camiño correto, non? Isto chamase Encerellado e fala diso, precisamente, como unha persoa por amor pode sair do armario da lingua e recuperar a lingua que seguramente seus pais ou seus avós falaban. Encerellado. Hoy voy a entrarte a furar. Tanto me tiene, me voy ceibar. Y a los pocos me llegué a ti. Como quien tal te voy a hablar. Y hola, ¿cómo te va? Y todo bien. Oh, yo vine a ver si botabas un pie. Y aún bien que me atreví. Y aún bien que me atreví. Y aún bien que me atreví. Y aún bien que me afouté. Y me respondes en gallego, toda mi ropa va para el suelo, como enchouparse en un balde de agua fría, y tu mirada tan hechiña, no parecías de la aldea, serás del bloque o de En Marea, causa Galiza de Anova, compromiso no doy hecho con esto de los partidos, me tenéis encerellado, me tenéis encerellado, madre lleváis, oh, encerellado. Me tenéis encerellado. Ay. Na tu paro tu bombay. Varo tu retan. Tu tu taro tu irán. No sé bien qué me está a pasar. Me tienes en el papo. Matas y yo esfolo, me estás virando loco, mueves mis marcos todo. Y entré en un mundo nuevo, e todo ten más cores, y os melos ya me cantan, y os teus bicos licores, y abrazo mi memoria, recuperé la lengua. Y aprendí a quererme y a te sonre integracionista, el lobo. Entré en un mundo nuevo, todo ten más cores, y os melos ya me cantan, y os teus bicos licores, y abrazo mi memoria, recuperé la lengua, y aprendí a quererme y a tu lengua en la boca miña.
O último tema que toco aquí agora, despois a ver se cantamos algo todas xuntas, non? Vai ser dunha experiencia que falou agora Magdalena aquí. E eu, cando tive un fillo, daime conta de que o que tuveramos nós, el non o tiña, dibuixos animados na nosa lingua. Entón, recurrín a nosa lingua con outros otaque, máis alo do Atlántico, e víamos a Galiña Pintadiña e até o inspector Buxiganga, non? Claro, non era o noso sotaque, e é como pois, a veces un madrileño pois, non lle gusta ver algo en latino. Non? Bueno, tuvemos experiencias aí, pero non víamos nalgo no noso sotaque. Aí atopei por internet algúns dibuixos que a mí me encantaban daquela, tipo Son Goku, tipo Arale, puidemos ver, velos, tirando un pouco de, pois, de bellas traduccións que están fenomenais, realmente que están fenomenais. O que sí que, claro, deixo que... Eu estaba alimentando o espírito friki do meu fillo porque era o único que vía eso na escola. Porque, claro, todos os outros vían os Pokémon ou como chama esta Pepa Porca, claro. Entón, está ben alimentalo, pero tamén queres que se integre co resto dos seres humanos e tal. E entón, nada, isto simplemente como pequena anécdota, pero eu penso que aquí... Simplemente non é tan caro e eu penso que un 6% non é o suficiente. Eu penso en Islandia. Islandia ten 300.000 habitantes, 300.000 falantes de islandés e ten todo o contido de Disney para miúdos e miúdas en islandés. Entón, isto é vontade política nada máis e querer invertir na lingua galega e en tradutores para a lingua galega porque efectivamente necesitamos xeracións que se sintan orgullosos e representadas pola nosa lingua. E aí está o futuro, non está noutro lugar. Isto chamase, dediquei a Arale, porque Arale era unha muller brutal, unha rapaza brutal, que se fixo, para quen non o saiba, realmente chamase Doutor Slum, e fixose, o Doutor Slum creou un robot que era Arale, para que lle fixera as cousas da casa, pero Arale, por eso fixo nena, pero Arale estaba moito máis interesada en facer outras cousas, ao final o Doutor Slum acabou convertido nun pai exemplar. Isto vai dedicado a Arale, claro. Tiña unha heroína que non era pra chutar. Falaba nosa lingua e sentíamonos tan grandes. Abrimoslle a porta, deixámola entrar. Arale, ameite tanto, tanto, Arale. E agora Pepa Cocha non ten clube, non ten hostias. Son Goku arrastrando polo chao as súas bolas. Obelix no caldeiro, Mafalda esfrega pisos. Asterix xa romano, Arale, ameite tanto, Arale, tanto. Roubaron nosos heróis, roubaron nosos heróis. Falaban igual que a nos. Roubaron nosa heroína, cambiaron a por fariña. Obrigado, Feixo. Roubaron nosos heróis, roubaron nosos heróis. Falaban igual que a nos. Roubaron nosa heroína, cambiaron a por fariña. Obrigado, Feixo. Bon proveito, señor Feixo. No teu garfo, meu corazón. Ao mesmo tempo, esa xente da televisión de Galicia que traballa e loita nos venres negros, hai que lembrarse deles tamén. Matando xabarile por falta de alimento, clausurando que conecte o galego e o moderno, arrincarnos a lingua, deixar que se desangre, desecada no armario, ameite tanto, Arale, tanto. E agora Pepa Porca non ten clube, non ten hostias. Xinchan é un mal falado e a cultura hixenizada. Son Goku está drogado, Mafalda esfrega pisos. Asterix xa romano, Arale, meite tanto, Arale, tanto, Arale. Roubaron nosos heróis, roubaron nosos heróis. Falaban igual que a nos. Roubaron nosa heroína, cambiaron a por fariña. Obrigado, Feixo. Roubaron nosos
nosos heróis, roubaron nosos heróis. Falaban igual que a nos, roubaron os heroína, cambiaron a por farinha. Obrigado, Feixo, roubaron nosos heróis, roubaron nosos heróis. Falaban igual que a nos, roubaron nosos heroína, cambiaron a por farinha. Obrigado, Feixo, bom proveito, señor Feixo. No teu garfo, noso corazón. Obrigadísimo.